Ben, pois moi bo día hoxe neste Día Mundial do Medio Ambiente. Desde o BNG estamos nesta movilización e queremos deixar unha mensaxe moi clara. É importante e para nós ten un valor fundamental, non? Que este país poda levar adiante unha transición enerxética verde, pero tamén é certo que tal e como están facendo as cousas o Partido Popular, o que vemos é que hai unha perversión do modelo e nos decimos eólicos sí, pero non así, e é importante que haxa un cambio de modelo porque o que está impulsando neste momento o Partido Popular significa depredación do territorio e significa seguir permitindo que se expolie a riqueza eléctrica que hai en Galiza, e frente a iso esta movilización o que reclama é un novo modelo eólico que sea respetuoso co noso medio ambiente, que sea respetuoso tamén coas persoas que viven no medio rural e que utilicemos a riqueza eléctrica en beneficio do país. E iso pasa porque haxa unha participación pública dos beneficios, porque teñamos unha tarifa eléctrica galega ou porque se constitúa unha compañía pública para a xestión dunha parte destos proxectos que evite que esos beneficios acaben única e exclusivamente nos consellos de administracións de empresas, porque detrás do boom eólico que estamos vendo neste momento tamén están os intereses das eléctricas e sabemos das conexións, das portas giratorias entre o Partido Popular e esas eléctricas. Evidentemente aí está o caso da exconselleira de Medio Ambiente, ou temos outros casos de exministros e mesmo expresidentes do goberno que acaban nos consellos de administración, e todos e todas sabemos que ningunha empresa vai a financiar expolíticos en consellos de administración a cambio de nada. Por lo tanto, xa está ben de vender o país e é necesario un novo modelo no que haxa respeto por o medio ambiente e onde a enerxía eólica se utilice realmente para o desenvolvemento de Galiza. E lamentablemente tamén vemos pois como isto non só está sendo impulsado polo Partido Popular, tamén o Goberno Central está poñendo en marcha o mesmo modelo no país, e desde logo nos decimos pois que a riqueza deste país ten que cuidarse, a riqueza eléctrica ten que servir para o desenvolvemento de Galiza e xa está ben de gobernar pensando nas eléctricas.